o traxe fermoso. Ora, Esperanza co traxe galego gustaríame velo, así que Esperanza, anímate. Non te pos un traxe gallego todos os días. Hai un bodengue e unha cofia. É moi bonito, aparte quedará de recordo as fotos e tal, eu creo que sí. Seguramente le quedará maravilla. Que se poña o traxe típico e que bailes, por suposto, tamén. Galicia é un país referente de moda, pero isto de vestir con estilazo non ven de novo. Os nosos traxes tradicionais teñen personalidade, detalle e moita historia. Por iso, Silvia quere ensinarllo a Esperanza e, quen sabe, mesmo vestila ao noso xeito. Se o fai ben, quizáis leve o carné de corazón galego gardadiño na faldriqueira. Ti vistecheste de chulapa en Madrid, non? Sí. Ben. E de algún outro traxe regional? No, regional. Bueno, me regalaron un traje de valenciana maravilloso. Oh, qué bonito. Pero lo dejé inventariado en el Bueno, Senado. pues este non desmerece para nada porque é un dos nosos traxes regionais de aquí de Galicia. Mercedes, que é unha artesá destes traxes. Bueno, estamos nas mellores mans, así que tes que deixar a Esperanza feita unha galega. Pois vamos intentalo. Esta é Mercedes. A súa nai xa era costureira, con ela comezou o seu amor polo oficio. Leva máis de 2 décadas cosendo historia a man dende o seu obradoiro Moura, en Maceda. Traxes tradicionais, xoiería en prata, fundas de instrumentos e mesmo vestiario de entroido. Esperanza non deu con mellor mestra. Hai varias pezas de varios traxes. Entonces teríamos o traxe de faena, o de cotío e o de gala. Que es cotío? O que se leva habitualmente. O cotidiano. Sí, o cotidiano. Si vai a unha feira, si vai a unha misa, entonces iría con ese traxe. E despois o de gala eran contados, contábanse cos dedos da mão os traxes que había en Galicia. Claro, Solo familias extremadamente ricas pois podían ter ese tipo de traxe. O traxe tradicional para min é unha xoia. É símbolo da nosa cultura, das mulleres que tanto levantaron esta terra. Temos o refaixo de pano, que está todo bordado a mão. Va por debaixo. Sí, que é o que leva por debaixo. Está feito con pano de lá. E despois encima levaría a saia, levaría un xustillo. Este sería de gala. Pero, bueno, o xustillo iba encima da camisa e a modo de que tenemos iso por un sujetador. Claro. Bueno, pues... Pues ya estamos. Vístame como le parezca. Pois Esperanza é o traxe de gala da zona, digamos, sur de Ourense. La preciosidad, mira con los bordados que tiene. Abache. Es maravilloso cómo está bordado, esos bordados en azabache, es impresionante. Y lo que pesa. Encantoulle. Estaba que non se movía. E agora, para rematar, vamoslle por o sapo. O sapo. O sapo, vale, que era a ¿Qué joya... tiene que ver con el sapo? Porque ten forma de sapo, por eso se lle chama sapo. Ponían un collar que decían que era un sapo, pero no tenía ninguna pinta de sapo, era un collar muy bonito. Era a joya que lle regalaban a mai cando tiña o primer fillo. Según iba tendo os fillos, ibanlle regalando sapiños pequenos que se iban colocando ou ben no colar ou ben así aos lados do colar. Ah, que bonito. Con los pendientes. E despois tamén os pendientes. Sí. Oye, ¿y la claro. faltriquera? Ai, a faltriqueira. Sí. Cuando yo era pequeña, en el colegio, llevábamos faltriquera. Entonces, faltriqueira no me costaba acordarme. No traxe de faena sempre iba por dentro porque era onde solían guardar todo. As poucas cousas que tiñan. Pois as chaves, algunha moneda, o pano. O pano, sí. O dos mocos era Os o dos que... mocos, sí. Era o que se guardaba na faltriquera. E no traxe de gala iba a modo de adorno. Podía ir atado á cintura ou podía ir colgada na mau. Pois mira, estou mirando a ela e estou lembrándome cando fun a Miss España que a Diputación de Lugo fíxome un traxe espectacular. Cando fun a Miss España e puxéronme ese traxe, non me estaban poñendo un traxe cultural, non? Estabanme poñendo un traxe de esencia galega. Levase os pololos, levase as enaguas, sí. Yo llevo un delantal, ¿no? Sí, esto sería o delantal, o que se entende no traxe de gala por delantal. Sí. Que es de terciopelo, y de paño y bordado todo, es una preciosidad. Pero decía o meu abuelo que o que quito frío, quito calor. Claro, ela estaba feliz. E quentiña, que decía, ¡ay! Isto é unha maravilla. Habíamos pasado frío porque los madrileños creemos que cuando venimos a Galicia, en Galicia no hace frío.
Pero no nos damos cuenta que a lo mejor la temperatura es una cosa y la sensación térmica, debido a la humedad, es otra. O abrigo non existía, Claro. entonces había que abrigarse de alguna maneira. O traxe de gala, como non se podía pôr outro tipo de chaqueta encima ao abrigo, o que levaban era unha serie de capas. Sí. Entonces, o dengue é unha das capas que podían levar. E fai así como un Sí, cruzado, sí. así, pero moi bonito, además, quente. E vai todo adornado con bordado ao aire como o mantelo. Sí. E logo tamén levábase, a min deronme Mercedes como unha especie de pano na cabeza. Unha cofia. Unha cofia. Sí. Sí. Aí parecía un pouco monxa, eh? Sí, o traxe, tanto galego como calquer tipo de traxe, era un tipo de lenguaje. Entonces, según os colores que levaban vestidos ou da forma que se colocaban, sabíase que era unha persona solteira, casada ou viuda. Sí. Sí. ¿Cuál Entonces, era el color de la solteira? blanco, si era hasta certa edad, despois era o roxo. Levaban un lazo roxo e si era casada ou viuda, negro. Negro. Casada tamén negro. Sí. Non o sabía. Gustoume moitísimo coñecer máis da miña cultura. Este que é de campo, Sí, é o San Cosmeiro. San Cosmeiro. Isto faise na zona de San Cosme, na ría de Muros, Noia, e nesa Que bonito, zona a ti- está todo sí. feito de palla. Quedaríache moi ben este. A ver. Ai, que bonito. Sí. Ai, que mona. Vai encima así da cabeza, era o que as protegía do sol Do e sol. da chuvia, tamén Sí. utilizaban pa chuvia. É que as mulleres no campo tapábanse moitísimo, non lles gustaba que lle collera o sol, porque... ¿Qué razón tenían? Claro. Mira yo cómo Sí. tengo la mano por culpa del Sí, sol. e ademais era síntoma de que traballabas no campo. inteligentes. Entón non lles gustaba. Non lles gustaba, non lles que os visen gustaba. morenos. A miña abuela naceu no 1901 e eu cando lle vin as pernas, aquelo relumbraban. Eran- De blancas que estaban. Xa estaban brancas, sí. Sí. Tápate, dicían. Sí. Su madre es modista y su abuela, no me acuerdo, campesina, y entonces que ella va a continuar toda su vida gracias a Dios, y así por eso podéis tener esos vestidos tan tradicionales, tan bien hechos. Lévano cruzados, no, arriba. Ese sí serían os madrileños. Claro, No porque- sei ti, levámoslo cruzado. Sí. Así. Y esto era del sur de Galicia, o de toda Galicia. O traxe está recollido na zona sur de Galicia, o que as pezas casi todas que leva son recollidas nesa zona. Claro. Pero non quere dicir que non se vise noutros sitios, porque o mantelo é de todo Galicia. Claro. E seu pano de cabeza, panos hai muchísimos, está Sí, o de porque cabeza, é o de hombro, como o de así, ¿no? pescozo, sí. Así. Sí. En plan Maruxiña. Eso, e dependendo como leves colocado tamén, sería a muller solteira, casada ou viuda. Alá. Os nós, se por riba, se no moño, se por diante, non o sabía, fíxate. A solteira Sí. levo atado por debaixo, para atrás, e sempre con adornos no alto da cabeza. Ten que se lucir. Entonces que facemos poñese un nudo, un lazo grande ou eso. Casada, o mismo, pero encima do moño. Encima do moño ou da trenza, iban así con hilo atado. Sí. Vale. E despois, as señoras maiores, Sí. fosen solteiras ou viudas, xa cando eran maiores, o que levaban era atado pa diante. Bueno, Esperanza, xa sei que estás encantada, vestida de Pero galega. bueno, es que fíjate qué preciosidad. E a máis quentiño, que estábamos aí Sí, por fora. Teníamos frío y Sí, ahora sí, ya sí, estoy sí. estupenda. Pois eu encantada de podervos explicar algo do que é o traxe, porque eu vivo con moito entusiasmo. É que non podemos morrer estas cousas. No. As tradicións teñen que continuar. Eu son filla de costureira e neta de gaiteiro, teño que seguir ca tradición pa diante.